dentro deste ámbito de operacións, hoxe falaremos de como integrar a innovación na operativa diaria das organizacións. O que intentaremos aclarar é como implementar esas innovacións para poder desenvolver produtos e servicios innovadores e procesos con éxito. É distribuído de forma sinxela en tres ámbitos principais, que é entender que é investigación, desenvolvemento e innovación tecnolóxica, vale? Desde todos os ámbitos, como se deseña unha estrategia de innovación nas organizacións, as principais pinceladas para diseñar dita estrategia e como se deben aplicar e fomentar o uso das ferramentas de I máis D+I nas organizacións. Vale. Innovar, como vedes aí, consiste en implementar cambios significativos no produto, proceso, marketing ou na organización das compañías para mellorar resultados mediante a aplicación de novos coñecementos e tecnoloxías que poden ser desenvolvidos de forma interna ou externamente, con colaboracións ou adquiridos mediante servicios de asesoramento ou por compra de tecnoloxía. Vale, esta é a definición de innovación da Escola Europea de Management. Vale. Moitas veces as PEMEs, os autónomos, as grandes empresas se plantean eu teño unha idea que creo que podería convertirse nun produto, servizo ou proceso innovador. Pero non sei se a miña idea é boa e se a miña idea é unha investigación, un desenvolvemento ou unha innovación. Vale? Para aclaralo, vamos falar das definicións de investigación, de desenvolvemento e de innovación tecnolóxica. Vale? Que é a investigación e a indagación orixinal e planificada, vale? Que persigue descubrir novos coñecementos e unha superior comprensión no ámbito científico e tecnolóxico. Vale? É dicir, ten que ser novo. Unha investigación é algo obxectivamente novo no estado da arte. Vale? A innovación pode ser innovación básica, que é a típica de universidades, organismos de investigación, centros tecnolóxicos, e investigación máis aplicada, que xa é a que se desenvolve nas organizacións. Vale? A partir de esa investigación que tedes aí, he posto algún tipo de... algún tipo de exemplo de proxectos de investigación, como a identificación de novas fontes de proteínas nutritivas e sostibles a partir de subprodutos agroalimentarios, o estudio e análisis de novos materiais avanzados para envases sostibles, vale? O estudio e a avaliación de potenciais formulacións farmacéuticas para prevenir enfermedades, o estudio e a avaliación de tecnoloxías de desinfección de augas, vale? Para a prevención e o control de toxinas. Estos serían exemplos típicos de proxectos de investigación. Que se entende por desenvolvemento? Vale, a aplicación dos resultados de esa investigación ou de calquer outro tipo de coñecemento científico para fabricar, vale, novos materiais, produtos ou para diseño de novos procesos, sistemas de produción ou de prestación de servicios, así como a mellora tecnolóxica sustanciais de materiais, produtos, procesos ou sistemas preexistentes. Vale? Xa é a aplicación desos resultados da investigación. O desenvolvemento, xeralmente, vale, acaba sempre nun prototipo non comercializable. Vale? Algo tangible. Vale?
Tedes aquí tamén algúns exemplos de proxectos de desenvolvemento. Diseño dun equipo portátil para a inspección de paneis sonais, desenvolvemento de novos produtos cárnicos enriquecidos con algas mariñas, desenvolvemento de vehículos aéreos non tripulados para a inspección de incendios nos montes, creación de novos algoritmos para o desenvolvemento dunha plataforma inteligente para o seguimento e control en tempo real das mercancías. Vale. E por último, e xa de unha forma máis de unha novidade subxectiva é a innovación. Actividades cuyo resultado é a obtención de novos produtos ou procesos ou melloras sustanciais dos xa existentes. A innovación é a implantación de un nuevo mellorado produto, proceso, servicio, método organizativo ou comercial. Vale, debe de ser novo para a organización. Vale, generalmente as innovacións están máis próximas ao mercado, vale, que as investigacións e os desenvolvementos e solen ter éxitos. Proxectos de innovación solen acabar nun produto mellorado que vai ao mercado con éxito na súa consecución de dita innovación. Vale? É máis fácil implementar as innovacións. O risco dos proxectos de innovación son menores que os riscos dos proxectos de desenvolvemento. Vale? Tedes tamén exemplos de tipos de proxectos de innovación, como a modernización da preparación e tratamento industrial da carne, a implantación dunha nova liña de perfis de aceiro, a aplicación de tecnoloxías de visión artificial para unha identificación dos defectos ou a xestión forestal sostible mediante a teledetección remota. Vale. E hai multitude en calquera das tres definicións, hai multitude de variables. Hai que coñecer ben o obxectivo de proxecto, hai que coñecer ben os resultados que se van buscando, sobre todo hai que coñecer ben o estado de arte de ditos desenvolvementos para saber se existe ou non no mercado, no estado da arte, a nivel de artículos científico-técnicos, a nivel de patentes, vale? Aí onde está un pouco a distinción entre actividade de investigación, actividade de desenvolvemento e actividade de innovación. Vale. A modo de resume tienes aí que un pouco o que a I+D e o que a innovación tecnolóxica. A investigación e o desenvolvemento, como dicía, era unha novidade obxectiva, é unha mellora tecnolóxica esencial para a ciencia e para a industria e non é necesario que todos os obxectivos previstos se alcancen. Vale, é un traballo difícil na súa execución, pola incertidume que ten e o risco é alto. Vale? A innovación tecnolóxica é unha novedade máis subxectiva, é un avance tecnolóxico, unha mellora sustancial, pero no sector ou na propia organización, e o obxectivo é fácil que sea conseguido e que teña éxito comercial. O risco é baixo e o traballo, bueno, non é difícil e intenso. O que non é I+D+I son as actividades que non impliquen unha novidade científica ou tecnolóxica significativa. Mellora de calidade de produtos e procesos non é I+D+I, adaptación de produtos ou servicios por requisitos de cliente non é I+D+I, os cambios de tempada tampouco, ni as modificacións estéticas. Vale, tampouco as actividades de produción industrial e a provisión de servicios ou de distribución de bens e servicios. Vale, a preparación e inicios de produción tampouco é I+D+I, modificaciones en instalaciones tampouco, solución de interrupcións na produción, temas de control de calidade, estudios de mercado e de rede comercial ou temas de formación non se consideran actividades de I+D+I. As exploracións, sondeos ou prospección de minerais e de carburos tampouco.
Además de la innovación, pode ser clasificada segundo diferentes tipoloxías, vale? Segundo o xeto a área de innovación, temos innovación de produto e de servizo, vale? Cando a partir dun produto ou dun servicio se realizan cambios significativos para mellorar as súas funcións ou os seus resultados. Iso é o que se considera innovación de produto, servicio. Na innovación de procesos, cando se implementan novos procesos ou se melloran os actuais, tanto no ámbito da fabricación, da distribución, da produción, vale, de logística, de compras, con objetivo de mellorar e incrementar a eficiencia dos recursos e a eficacia da empresa. Xeralmente tamén se reducen custos. Innovación en marketing. Vale, cando se desenvolven novos métodos de comercialización, melloras no diseño dun produto, dun embalaxe, temas de precios, de distribución e promoción, para saber mellor as necesidades dos consumidores, abrir novos mercados ou posicionar o produto dunha forma novidosa. Vale? E a nivel de la innovación organizacional, la implementación de novos métodos e diseños organizacionais, prácticas da empresa, a organización do lugar de traballo, as relacións exteriores, vale? Incrementando a productividade e a competitividade. Vale, isto é os tipos de innovación segundo o xeto a área de innovación, pero tamén están segundo o grado de novedade, tanto a nivel de mercado e modelo de negocio como a nivel de tecnoloxía. Vale, aí están as radicalmente novas, vale, a nivel de tecnoloxía con innovacións semi-radicais, ves aí exemplos, ou as similar ao mercado, pero que só suponen unas innovacións incrementais. Vale, a nivel de modelo de negocio tamén tedes as radicalmente novas, innovacións radicais, ou as semi-radicais, vale, diversificando o mercado e o modelo de negocio, vale. Outro dos tipos de innovacións que hai é segundo o modelo de negocio, atacando algún dos 9 elementos que constitúen o modelo de negocio do Lenzo, o Canvas, vale? Tanto temas da proposta de valor, como buscando os novos segmentos de clientes, incluso viendo a red de partners, fomentando as colaboracións, as unións con red de partners, buscar tamén tipos de innovación nas formas de recibir os ingresos, nas formas nas canles de distribución e de comunicacións para acceso aos clientes, na propia relación cos clientes, así como tamén nas actividades clave, nos recursos clave ou incluso nas estruturas de custos, vale, asociados. Tedes aquí tamén un exemplo de un tipo de innovación segundo o modelo de negocio cando se creou o tema de franquicias, vale, no modelo de negocio de Harper. Ves aí como estaba o modelo de negocio na forma histórica e como, revisando os elementos do modelo de negocio, que son os que están sombreados de azul, creou esas innovacións, xa digo, sobre todo facendo unha rede de franquicias. Vale. Outro das clasificaciones son os 10 tipos de innovación basados no modelo de Dublin que tes aí. Establecese innovacións a nivel de modelo de negocio, establecese innovacións a nivel de red externa, con colaboradores, a nivel da estrutura organizativa e a nivel dos procesos internos. Tamén a nivel do produto, do propio ecosistema do produto, vale, ou servicio, a nivel do servicio, do canal, vale, da marca e do compromiso con clientes, vale. Aí hai un montón de exemplos destes 10 tipos de innovación segundo Dublin, o modelo de Dublin. Vale.
Ahora que hemos visto cómo son esas definicións, o que é investigación, desenvolvemento e innovación, como encaixo todas estas innovacións no meu negocio, na miña organización? Vale, a partir das ideas, vale, se hace o modelo de negocio, ese prototipado da idea, vale, buscando a xeración de novos produtos e servicios que conlleven a uns resultados que podan ser comercializados, consolidados e que procuren o crecemento no mercado das organizacións. Vale? É un proceso cíclico. Vale? O proceso de innovación é necesario definilo. Ahora vemos como se define, como se establece o proceso de innovación. Debe de ser definido en actividades, ¿vale? Que formarán parte de una secuencia de procesos, vale, que debe de estar provista de recursos para poder realizarlos. Os procesos principais que forman parte do proceso de innovación se clasifican segundo procesos estratégicos, procesos operacionais, vale, ou de apoio e de soporte. Os procesos estratégicos son os que dependen da alta dirección. Os procesos operacionais son os que utilizan as ferramentas de I+D+I e que se executan para a consecución dos obxectivos marcados no ámbito da innovación. E os procesos de apoio ou de soporte ayudan ao resto de procesos para o seu correcto funcionamiento. O proceso de innovación establécese segundo o que se chama o mapa de procesos, donde se establecen estas tres tipoloxías de proxectos e dentro delas as actividades que conlevan. Vale. Aquí o vedes, bueno, segundo a norma UNE 166.002 que establece o sistema de xestión de I+D+I. Toda parte de contexto da organización e del liderazgo sería parte que forma dos procesos estratégicos, desde o propósito de oportunidades, donde se crean conceptos, se identifican oportunidades, se validan os conceptos, se desenvolven as solucións e se desplegan, serían os procesos operativos. E abaixo, toda a parte de recursos, competencias, serían os procesos de soporte. Además, todo eso debe de ser medido e avaliado. Vale, formaría parte de todos dos procesos de soporte enfocados á avaliación e á mellora de dito sistema. Aquí se ve outra forma de representar o proceso de innovación mediante un mapa de procesos distribuídos outra vez nos tres tipos de procesos estratégicos, operativos e de soporte, co proceso e o procedimento que estarían dentro de cada un destas tipoloxías. Vale, unha planificación estratégica da innovación, dentro dos operativos estaría a parte toda a xestión de ideas, desenvolvemento de proxectos e explotación dos resultados dos proxectos, e dentro da parte de soporte estaría o tema da vigilancia tecnolóxica e inteligencia competitiva, a xestión de persoas, a xestión de recursos técnicos, as colaboracións internas entre departamentos e externas e a xestión da propiedade industrial, intelectual e do coñecemento, con toda a parte da comunicación interna e externa. Vale. Unha vez visto este mapa de procesos, analizamos cada un deles de forma individual. Dentro dos procesos estratégicos, vale, é o principio
o que depende da alta dirección por donde se comeza a implementar o proceso de innovación. O primeiro que hai que facer é coñecernos, coñecer a organización e coñecer o contorno, coñecer que está pasando. Vale, non se pode procurar éxito nunha idea innovadora se non coñecemos cal é o noso contorno, se non coñecemos cales son as nosas capacidades e as nosas limitacións e se non somos capaces de aliñar as nosas habilidades internas coas tendencias de contorno. Por iso é moi importante, antes de realizar unha planificación estratégica da innovación, estudiar e analizar o contorno, tanto dun ámbito externo como desde un ámbito interno, vale? Para poder, a nivel externo, identificar os desafíos presentes e futuros. Debemos coñecer todos os aspectos de mercado que rodean a nosa organización e o noso sector. Debemos coñecer todos os avances e todos os aspectos científico-tecnolóxicos que están sucedendo no noso entorno. Debemos de coñecer os aspectos económicos e sociais que nos son de impacto na nosa organización. Iso a nivel externo, pero a nivel interno tamén debemos de conocer o noso modelo de negocio, a nosa estrutura organizativa coas habilidades e coñecementos do persoal que integra a nosa organización e tamén a nosa situación financeira. Vale, debemos de hacer o que se chama un estudio de análisis interno e externo. Vale, unha vez teñamos ese estudio do noso contorno, o seguinte que temos que facer antes de establecer a estrategia de innovación da nosa organización é tamén coñecer, estudiar e analizar as nosas partes interesadas, tanto internas como externas, os nosos stakeholders. Tedes aí exemplos típicos de partes interesadas de unha organización, administraciones públicas ou organizacións financiadoras, para saber se os nosos proxectos de I+D+I se aliñan coas prioridades públicas, todos os usuarios, os clientes e os cidadáns, para saber que utilidade esperan das nosas innovacións e se estamos aportando valor ao mercado, a cidadanía, a sociedade en xeral, os propios accionistas e propietarios das organizacións, das PEMES, para ver que retorno esperan das nosas actividades de I+D+I, se estamos cumplindo coas expectativas, vale? E os empregados e todo aquel persoal que traballe para a nosa organización, para ver se está crecendo profesionalmente, se está mellorando os seus coñecementos, capacidades e competencias, vale? Dentro do seu traballo. Con todo isto tendremos ese mapa de stakeholders e sabremos o que as partes interesadas internas e externas opinan e esperan da nosa organización. Co análisis interno e externo e con este mapa de stakeholders estamos preparados para afrontar e para definir a visión e a estrategia da nosa organización. Vale, a visión é a declaración acerca do que desexamos lograr na nosa organización, sempre en términos de I+D+I, e a estrategia é o plan xeral para alcanzar a visión e debe ter en conta os resultados do estudio anterior que fixemos de análise interna e externa e de as necesidades e expectativas das partes interesadas. A estrategia ten que definir o tipo de innovación que perseguemos e a posición competitiva que desexamos. Vale, a estrategia ten influencia sobre as directrices para a xestión de recursos humanos que facilitan a I+D+I e para a xestión dos activos intangibles e da propiedade industrial e a propiedade intelectual e as colaboracións con terceiros. Unha vez definida a visión e a estrategia, nas organizacións se deben definir os roles e responsabilidades no ámbito da I+D+I. Vale, basándome un pouco en esa norma 166.002 que os comentaba del sistema de xestión da I+D+I, se definen dos unidades principales neste ámbito. Unha é a unidade máis de xestión,
vale, máis de ter en conta ou que está aliñada coa estrategia que se persigue, vale, e que realizaría as funciones de analizar e organizar o contexto, de planificar o sistema de innovación e as innovacións, dos temas de documentación e confidencialidade do proceso dos resultados, de asegurarse do desempeño do proceso de I+D+I, de utilización dos factores que dan soporte a I+D+I, as directrices para establecer as colaboracións con terceiros e a estrategia de propiedade industrial e intelectual das compañías, ver xestionar a carteira de proxectos de I+D+I, informar a dirección de como avanzan as actividades de I+D+I. E, sin embargo, a unidade de I+D+I é a unidade máis operativa, a que executa os proxectos de I+D+I, a que utiliza as ferramentas de I+D+I, vale, e que a informa a unidade de xestión do avance do proxecto. Vale, todos os técnicos de proxecto, técnicos de producción formarían parte desa unidade de I+D+I executora dos proxectos. A nivel un pouco máis de direccións formarían parte das unidades de xestión de I+D+I. Dentro dos procesos de soporte, un dos procesos máis importantes é o proceso de vixilancia tecnolóxica, es decir, o proceso organizado, selectivo e sistemático para captar, analizar, difundir e explotar as informacións científicas, técnicas, legislativas, normativas, económicas de mercado útiles para a organización. Vale. A información debe de ser capturada, debe de ser analizada, debe de ser difundida para poder ser explotada con utilidade. Vale. De aí que se utilice da vixilancia tecnolóxica a intelixencia competitiva, o proceso organizado e sistemático de análise, interpretación e comunicación da información de valor estratégico que se transmite aos responsables da organización para a toma de decisións. Vale. A vixilancia tecnolóxica se clasifica en cuatro ámbitos que son importantes e necesarios para vixilar: a vixilancia competitiva, os competidores actuales e os potenciales, a vixilancia tecnolóxica, as tecnoloxías disponibles ou as tecnoloxías emerxentes, a vixilancia comercial, todo o que engloba os clientes, os mercados e os proveedores, e a vixilancia do contorno, a vigilancia normativa, sociolóxica, política, medioambiental, económica. Vale, destos cuatro ámbitos o que se establece son os factores críticos de vigilancia, es decir, as cuestións externas á empresa, vale, que poden afectar de forma crítica na nosa organización e que, por lo tanto, resulta imprescindible ter vixiadas, vale, das cales debemos de estar informados. Son factores inherentes a cada actividade e a estrategia da empresa que varían co tempo, porque poden verse modificadas, poden avanzar, as novas tecnoloxías poden ir avanzando, a lo mellor hoxe non están no noso sector ou están nun estado moi incipiente, pouco a pouco avanzan e xa empresas da nosa competencia están implementándolas. Debemos de coñecer eses avances e debemos telos vixilados. Os factores críticos de vigilancia incluyen batería de indicadores ou feitos observables que aportan información sobre un cambio ou a evolución de dito factor. Vale. É un dos procesos de soporte importantes a implementar. Ademais, estaría toda a parte como comentamos no mapa de procesos, toda a parte da xestión de persoas, a xestión dos medios técnicos da organización, todo o tema de comunicación interna e externa e da xestión da propiedade industrial e intelectual.
Dentro dos procesos operativos, os procesos propios da I+D+I, o corazón do sistema de xestión de I+D+I, estaría a partir da detección de oportunidades, a xestión de idea, a definición desas oportunidades e a creación desos conceptos, o desenvolvemento dos proxectos, onde se desenvolven as solucións e se validan os conceptos e se desenvolven as solucións, e todo o tema da explotación dos resultados para dar valor á actividade de I+D+I. Vale. Dentro do proceso de xestión de ideas, o primeiro que hai que facer é crear nas organizacións esa cultura creativa, e crear o entorno para ser creativo. Vale, os problemas deben ser transformados en retos para estimular a imaginación, se debe dar tempo para pensar, se di que se deben crear esos momentos de ocio e de relaxación onde a xente está menos tensa e pode dar lugar a ideas innovadoras, se deben de mezclar disciplinas, experiencias e coñecementos, espazos para o xogo serio, permitindo a experimentación e incluso si fracasa, prueba e error, deslocalizar as reunións, incentivar a participación e sair da rutina. Eso mediante o entorno e tamén o canal, habilitar o canal para que todas as persoas da organización podan facer chegar, depositar as súas ideas innovadoras, estar proactivo para a captura das ideas, incluso realizar talleres con algunas das técnicas de creatividade de forma regular. Utilizando as técnicas de creatividade se consigue que as persoas salgan da súa rutina e se lles force a xerar ideas innovadoras e podamos ir creando a nosa caixa de ferramentas. O único risco se isto non se fai é que as cousas segan igual que hasta ahora. Vale. Xeralmente as ideas buscan resolver un problema ou atender unha demanda potencial ou sea real ou potencial. Vale, poden surdir para mellorar sustancialmente os produtos, os procesos nunha área técnica ou de produción, para mellora sustancial ou novas iniciativas de desenvolvementos de produto da función do negocio, para a formación dun gran proxecto a partir de proxectos de menor dimensión, demandas, expectativas, propostas de colaboración de algún cliente, exixencias de mercado ou da competencia, e algunhas ven impulsadas polos novos conhecementos xerados pola investigación científica a partir de desenvolvementos de entidades públicas. Poden xerarse en contacto con eles algunha idea innovadora que converter nun proxecto que sea executado pola PYME, pola organización. Vale. Das formas máis habituais de implementar este proceso de xestión de ideas é utilizar as técnicas de creatividade e forzar a xente a ter ese tempo para pensar e para que conten as súas ideas. Así, o que se procura é obter moitas ideas que despois podan, unha vez avaliadas, convertirse en proxectos de I+D+I. Vale? Se xeran novas ideas dentro da organización, se abandonan as vías estructuradas e as maneiras que temos habituales de pensar para chegar a ideas novidosas, innovadoras, que permitan solucionar un problema determinado. Vale, tedes aquí algúns exemplos de algunhas técnicas sencilliñas de xestión de ideas, como a técnica dos ollos limpios, que te dice que busques a persoas externas
ao obxectivo, externas ao reto ou ao problema a solucionar, externas á organización, para que te conten as súas ideas. Te dice que acudas a persoas próximas a ti, familia, amigos, e que o que llama con ollos limpios aporten as súas ideas. Canto máis diversa tamén sea as persoas alleas en idade, en xénero, en ambiente cultural, mellor, porque moi diferentes serán as ideas, vale? Se buscan mentes frescas e non condicionadas. Outras técnicas faciliñas de aplicación, outras técnicas de creatividade para a xestión de ideas son os mapas mentais, que se representan de forma gráfica con debuxos e con cores a partir de un tema. Vale, se mostran as relacións e a interconexión entre ideas e conceptos que forman un nodo central. Vale, se necesita ordenar múltiples ideas sobre un tema e se require observar con facilidade as xerarquías, conexións existentes entre as ideas de maneira gráfica. Vale, así se interpreta e se comprende mellor un tema complexo. Despois da utilización das técnicas de creatividade para a xestión de ideas, imaginad que han chegado unha cantidade moi alta de ideas coa aplicación destas técnicas. Vale, esas ideas deben de ser avaliadas, non todas as ideas poden executarse, polo menos no mesmo momento, no mesmo ano. Vale, entonces deben de ser avaliadas o máis idóneos que sean avaliadas obxectivamente con criterios, vale, que se deben de definir. Entre os criterios máis utilizados para avaliar as ideas están criterios en que ditas ideas estén alineadas coa estrategia de innovación que está definida, coa disponibilidade de recursos existentes, coa viabilidade técnica e comercial da idea, coa oportunidade que pode supor o desenvolvemento desa idea no mercado. Vale, esas ideas se valoran e se clasifican en ideas aprobadas, en ideas descartadas ou en ideas que, bueno, que non é o momento, ideas que quedan en stand-by, que quedan aí, que poden ser ideas que se leven a cabo, pero non no momento actual. Tedes aquí un exemplo de tipos de criterios de selección de ideas. Despois, se poden establecer distintos porcentaxes de peso de cada un destos criterios, avaliar de 0 a 5, de 0 a 10, establecer cando as ideas pasan ou non pasan, se son maiores de 50, se son, é dicir, é a organización un pouco a que define os criterios de avaliación das súas ideas para converterse en proxectos de I+D+I. Vale, outro dos procesos importantes destos operativos é o desenvolvemento dos proxectos de innovación. É importante distinguir o que é un proxecto do que é unha actividade rutinaria. Unha actividade rutinaria é unha secuencia de actividades interrelacionadas ou que interactúan e que transforman insumos en resultados, pero un proxecto é un proceso único que consiste nun conxunto de actividades coordinadas e controladas, que está planificado porque ten datas de inicio e datas de fin, emprendido para acadar un obxectivo determinado, seguindo requisitos específicos e con compromiso de plazos, custos e recursos. Vale? Os proxectos de I+D+I, o proceso de desenvolvemento de proxectos de I+D+I, o proxecto ten que ter un inicio, unha apertura de ese proxecto, debe de saberse quen abre ese proxecto e a súa planificación con unha documentación mínima. O proxecto se debe de executar, se debe de seguir, vale, cada certo tempo non moi longo, trimestral, cuatrimestral, o proxecto debe ser seguido para ver se va executándose según o planificado, e o proxecto debe de ser controlado. Vale, debe de saber se o proxecto se desvía ou non se desvía. Se está desviado, pois en tempo, en recursos, en custos, deben de establecerse o plan de contingencias
para reconducir ditas desviacións. Vale? O proxecto posteriormente ten que ser pechado. Quen o pecha e como se pecha. Vale. A nivel da formalización dun proxecto de I+D+I constitúense en 4 fases. Unha fase inicial, a memoria de todo o proxecto, cos seus obxectivos, o seu estudio do estado de arte e a súa innovación, os avances científicos e técnicos que propone, se os resultados do proxecto van ser ou non van ser protegidos, e se debe ter en conta a legislación ou regulacións que afectan o desenvolvemento do proxecto. O proxecto se planifica mediante unha secuencia de actividades e tarefas, con un cronograma de duración, con uns recursos asignados a cada unha desas tarefas e con un control do programa de traballo. Esos recursos deben de ter asignados un custe asociado para formar o orzamento do proxecto, vale, estimando así os custos. E, finalmente, debe existir un plan de explotación dos resultados. O obxectivo perseguido co proxecto, unha vez alcance con éxito, hai que identificar cal será o seu mercado potencial e cal será a súa explotación económica unha vez o proxecto este rematado. Os proxectos, como decía ao inicio coas definicións, se califican en proxectos de investigación, fundamental ou básica, industrial ou aplicada, de desenvolvemento tecnolóxico ou precompetitivo, de demostración tecnolóxica e de innovación tecnolóxica. Según os niveis o vedes aí, según o nivel de madurez tecnolóxica, os TRLs, vale, os proxectos se clasifican en investigación entre os TRLs 1 e 3 e 4, a partir de aí son proxectos de desenvolvemento dos do 4 hasta o 7, demostración do prototipo en entorno operacional, xa serían proxectos próximos ao mercado de innovación tecnolóxica desde 8 hasta 9. Ahora é moi típico que todas nas axudas de financiación pública para proxectos de I+D+I teñas que localizar o TRL no que está o teu proxecto. Vale. Conocer o TRL dunha tecnoloxía dos resultados esperados dun proxecto equivale a saber onde se sitúa este dentro deste aspecto da I+D+I. Vale. Como contaba xa anteriormente, os proxectos se poden documentar se documentan con memorias técnico-económicas de proxecto. Vale, os contidos da memoria se poden ver establecidos por unha convocatoria de axudas de proxectos que xa define como ten que ser o contido de ditos proxectos. Pode ser definido por criterios propios da organización, que establece os contidos mínimos que ten que tener unha memoria de proxecto cando a organización o planifica, ou pola norma UNE 166.001 de requisitos de un proxecto de I+D+I. Hai distintas formas de documentar os proxectos de I+D+I. Toda a memoria científico-tecnolóxica debe de especificar os obxectivos que se persiguen con eses proxectos, a planificación, actividades, tarefas e plazos do proxecto, recursos e custos asociados e o control do proxecto, vale, en cuanto a desviacións e a plan de contingencia, os beneficios que se esperan obter. Vale. E xa a última parte dos procesos operativos, que é o tema da explotación de resultados, para que unha innovación se considere con éxito debe producir un retorno para a organización, ou ben introducindo ditos resultados no mercado a través dunha mellora interna de procesos ou con temas de algún ámbito da protección da propiedade industrial. Para introducir un produto, un proceso no mercado, a organización debe ter en conta ese entorno da propiedade industrial e intelectual nos mercados de destino, un plan de marketing e de ventas, vale, dese resultado,
asegurar que se dispone de todos os fondos e os recursos para introducir o produto novo no mercado, a expansión ou a implementación do novo proceso, establecer a produción, a cadena de suministro, a atención ao cliente, os mecanismos para conocer o grado de aceptación e a formación de todos os axentes involucrados. Vale. Xa un pouco como conclusións finais de cara á implementación destas operativas de innovación de unha organización e da cultura, esta implementación de la cultura de innovación en una organización debe permitir que se tomen decisiones estratégicas y tener clara visión y estrategia de innovación que se quere seguir para acelerar a xestión do cambio e a incorporación de tecnoloxías de crecemento e a propia competitividade, reestructurar a organización e asignar os roles e as responsabilidades de I+D+I para dar resposta ás necesidades dos clientes e do mercado, identificar oportunidades de negocio, vixiar o contorno, coñecer os competidores, as tendencias e manterse informado para a toma de decisións, liderar o portfolio de innovación facendo uso das ferramentas de xestión de ideas e de planificación e xestión de proxectos que permitan lanzar ao mercado novos produtos, servicios innovadores ou as melloras dos existentes.